Que tal? Moi boa noite, benvidos, benvidas á Televisión Local de As Pontes. Estamos en tempo de información, rendemos contas do que deu de sí esta xornada e comezamos hoxe falando de obras, unha nova fase licitada xa en Pardo Bazán. Con esta nova, comezamos noso servizo informativo diario. Benvidos e benvidas. O Concello das Pontes vai investir unha achega de 225.647 euros nos traballos da segunda fase de mellora de servizos e pavimentos na rúa Pardo Bazán. Novamente, a Deputación da Coruña, mediante o Plan de Obras e Servizos, vai ser a encargada de sufragar un proxecto que dará continuidade aos traballos que durante o 2022 se realizaron no primeiro tramo deste vial entre os cruces coa rúa Pablo Picasso e a rúa Calderón de la Barca. As obras, que terán unha duración de 3 meses, afectarán a un treito duns 140 metros entre as rúas Antonio Machado e Ronda do Poboado e buscan solventar problemas de accesibilidade, de seguridade viaria, mellorar a pavimentación e tamén as redes de iluminación e saneamento. De feito, os traballos van consistir na instalación de dúas redes separativas de augas pluviais e fecais e tamén se vai colocar un novo sistema de iluminación con farolas tipo LED máis eficientes enerxéticamente. Por outra banda, vaise eliminar o dobre sentido de circulación deste tramo debido ao estreitamento da rúa e mellorarase a zona de aparcadoiro. Con respecto á calzada e as beirarrúas, estas estarán á mesma altura, igual que acontece na primeira fase xa cometida da obra. Por suposto, instalarase mobiliario urbano novo, con bancos, papeleiras e xardineiras, e que darán servizo a toda a zona sobre a que se pretende intervir. O proxecto xa foi licitado en Xunta de Goberno e agora as empresas interesadas terán ata o 3 de marzo para presentar as súas respectivas ofertas. Volve a Universidade Senior, unha iniciativa no seu momento novidoso, hoxe absolutamente afianzada en As Pontes. Nos vindeiros meses de marzo e abril teremos unha nova edición na nosa vila desta actividade para o saber para os maiores de 50 anos. A Universidade Senior volverá a abrir en marzo as súas portas no Concello das Pontes. Oitava edición xa dun programa que convocatoria tras convocatoria continúa gañando en participantes e que neste 2026 ofertará 60 prazas para a enseñanza en 50 anos en diante. Concellería de Benestar Social e Universidade Senior da Coruña volverán ir da man nun programa que arrancará o vindeiro día 9 e que se vai desenvolver semanalmente ata o 20 de abril, seguindo a liña de convocatorias previas, cun total de 3 módulos, un de Humanidades e Ciencias Sociais, un segundo de Ciencia e Tecnoloxía e un terceiro dedicado á ciencia e á saúde. De feito, polas instalacións da Casa do Peso, como é habitual, pasarán docentes da UNED como Ave María Souto García, Fernando Agrasar, Miriam Timiraos ou José Antonio Cortés, que ofrecerán interesantes contidos mediante sesións dedicadas ao coche do futuro, a utilización de hidróxeno, as enerxías renovables e transición ecolóxica, os mitos e realidades da xustiza penal en Galicia ou o cambio climático. As clases, un total de 9, impartirán as instalacións da Casa do Peso os días 9, 11, 16, 23 e 25 de marzo, e tamén os 6, 13, 15 e 20 de abril, entre as 5 e as 7 da tarde, e a inscripción é gratuita. De feito, abonda con acceder á web universidadesenior.org/aspontes e ali cubrir o pertinente formulario ou achegarse ata a Secretaría de Alcaldía do Concello no primeiro andar da Casa Consistorial e realizar a inscripción presencial ata o día 4 do mes que ven como data límite. Concerto de luxo mañá en As Pontes. Volven Super F, nunca se foron, pero que volven tocar na casa e volven tocar no auditorio. E ademais, ni máis ni menos que con Madame Ver. Contámolo. O rock local regresa mañá ao escenario do Auditorio Municipal a Lobby e da man dun dos grandes nomes deste xénero con carné pontés, porque Super F, a banda de César Moreno, Genel Vérez e Borja Yáñez, volverá a actuar ante o seu público nunhas horas. 2 anos despois do seu último EP, Puñales, e co proxecto On Fire dedicado a Jimi Hendrix entre medias, a formación pontesa volve ás súas orixes da man dun recital no que poderemos escoitar non só os últimos temas publicados, senón tamén cancións das diferentes etapas da súa traxectoria e por riba cuns compañeros de auténtico luxo, porque tal como apuntaba a baixista da formación Genel Vérez, non van estar sós. Sí, bueno, o de On Fire foi un paréntesis entre gravamos 2 discos, con Super F empezamos no 2009, gravamos 2 discos, presentámoslos por toda Galicia e algún sitio máis, e despois fixemos unha parada de descanso, que non foi descanso, porque ao pouco tempo xa estábamos tramando o de On Fire, que era o tributo a Jimi Hendrix, que tanto lle gustaba a More, o guitarrista e cantante de Super F, e, claro, non nos podíamos negar. Ademais, Jimi Hendrix era unha cousa moi golosa e, bueno, empezamos a traballar nos ensaios, botamos 8 meses ou por aí ensaiando, e despois salimos e botamos con
on fire, pois como 5 ou 6 anos, creo que foi. E despois voltamos, bueno, tamén decidimos que había que parar porque había temas novos, que son os que salen neste disco. Paramos para gravalos. Veu a pandemia, cando xusto acabamos a grabación en febreiro de 2020. Xa tínhamos pensado sacar o disco, preparar todo e tal, e apareceu o COVID. E entón botamos outros 2 anos parados casi. E cando retomamos outra vez con Fire, pensando que tal, bueno, ao final volvimos a sacar o disco, estamos aquí, sacámoslo no 2024, por fin, presentámoslo aí no Lobby, e agora seguimos tocando e seguimos de xira, agora con un aliciente máis, que vamos a facer unha mini xira con outro grupo que se chama Madame Bear. Super F e Madame Bear compartirán mañá o escenario do Lobby dende as 8:30, pero esta non será a súa única actuación conxunta, xa que os dous grupos teñen outros 3 concertos que os levarán a Lugo, Ferrol e a Coruña nas vindeiras semanas. Unha unión que tamén se vai ver sobre o escenario porque a banda pontesa e a formación que lidera Carla e Figueiredo ofrecerá algún que outro tema conxunto. Como apuntábamos, Super F e Madame Bear estarán mañá nas Pontes dende as 8:30 e aínda hai localidades dispoñibles. De feito, pódense marcar na web aspontes.sacatoentrada.es ou tamén mañá á tarde, unha hora antes do inicio do concerto. O prezo, tan só 5 euros por persoa. Vendo volver os nenos e as nenas a clase logo destas vacacións do Entroido e agora quen van son os pais, as nais, os titores, as titoras, mesmo avós ou avós dos nenos e nenas que van a entrar o vindeiro ano, porque estamos en xornadas de portas abertas. A inminente apertura do período de reserva de praza nos centros de educación infantil, primaria e secundaria de cara ao curso 26-27 dá lugar a que os distintos colexios da nosa vila celebren convocatorias coas que dar a coñecer aos novos alumnos e alumnas as súas instalacións e servizos. De feito, xa Santa María celebraba algo máis dunha semana unha xornada de portas abertas, unha cita que se vai repetir o luns que ven, día 23, entre as 12 e a 1 da tarde, coa fin de que as familias dos futuros estudantes coñezan o centro e solventen calquer tipo de dúbida. Ademais, en Santa María, en marzo, teremos outras dúas convocatorias, neste caso, coa Matalena e a Fraga como escenarios. O primeiro dos centros recibirá o día 2, dende as 5 da tarde, a todas as familias e futuros escolares interesados en coñecer as súas aulas e espazos, mentres que na Fraga teremos o día seguinte unha xornada de convivencia aberta tamén a todas as persoas interesadas en visitar o centro. Estas actividades son de acceso libre, sen inscripción previa e abonda con pasarse por calquera dos 3 centros nos horarios destas xornadas e participar destas visitas. Con respecto xa á reserva de praza, entre os días 1 e 20 de marzo poderase realizar a matrícula correspondente do novo alumnado no centro escollido, tanto presencialmente nas secretarías dos 3 colexios como xa na aplicación da Xunta de Galicia a admisión alumnado. Unha vez pechado o prazo de solicitude, os listados provisionais de admitidos e excluídos vanse publicar o 24 de abril e as listas definitivas o 15 de maio. Xa entre o día 20 e 30 de xuño realizarase a matrícula correspondente para alumnado de infantil e primaria e do 23 de xuño ao 7 de xullo para os que cursen secundaria ou bacharelato. Intensa actividade da aula CEMID rematando un curso e xa ten 2 en carteira. Un deles a semana que ven e outra a seguinte semana. Por tanto, rematamos febreiro e principiamos marzo con actividades da aula CEMID. A aula CEMID de Introducción ás Novas Tecnoloxías vai organizar para a vindeira semana 2 novas actividades formativas. A primeira arrincará o luns que ven e vaise desenvolver precisamente durante toda a semana entre as 4 e as 9 da noite con Canva como eixo central. 5 xornadas nas que experimentar con todas as posibilidades que ofrece esta aplicación gratuita de deseño e tamén nas que solventar dúbidas e incrementar os nosos coñecementos. E xa entre os días 2 e 8 de marzo contaremos cun segundo taller, tamén horario de tarde de 4 a 9, en o que se vai traballar co deseño de prompts e fotografía con inteligencia artificial. Durante este obradoiro teórico práctico, as persoas asistentes aprenderán a transformar textos en fotografías usando a IA, con ferramentas como Midjourney e ChatGPT. Estes 2 cursos son totalmente gratuitos, pero iso sí, con inscripción previa, xa que as prazas son limitadas. Haise que anotar na propia CEMID, telefonando ao 640 81 3790 ou ben enviando un correo electrónico ao enderezo cemid.aspontes@xunta.gal. E outras que non paran é a Asociación Puntadas con Agarimo e seguen con formación. Ademais das súas reunións regulares, agora a formación pasará pola modalidade, pola especialidade do croxet.
A marxe das distintas xuntanzas que Puntadas con Agarimo desenvolve cada mes, dende a asociación tamén están a realizar distintas actividades dirixidas a formar as súas socias e socios noutras disciplinas do tecido. Como exemplo, obradoiros como de ganchillo en circular que ofrecían hai unhas semanas coa participación da experta Ana Conde ou que meses atrás realizaba Susimio. Pois agora, a este listado de actividades súmase un novo curso, neste caso de iniciación ao crochet e que se vai desenvolver o vindeiro 8 de marzo no seu local social entre as 11 e a 1 da tarde e que incluirá leccións básicas de punto e tamén de cadenetas. A actividade será gratuita para as persoas asociadas ao colectivo e terá un prezo de 15 euros en concepto de material para os non socios. As prazas son limitadas e para anotarse é necesario telefonar ao 658 961505. Ainda nos queda actividades de Entroido, desta vez súmase a Escola de Música, que tamén van poñer os disfraces para facer o que mellor saben e máis disfrutamos, ofrecernos un concerto. A Escola de Música da Banda Cultural Recreativa tamén se vai sumar ás celebracións do Entroido e, de feito, para este mesmo sábado nos propoñen un plan do máis atractivo. Así, tras desfrutar estes días atrás de distintas audicións en solitario, agora ataviados coas súas mellores galas e disfraces, todos os alumnos e alumnas de Música e Movemento e conxuntos van ofrecer a veciños e familiares un recital de Entroido. Por suposto, non faltarán pezas tan coñecidas como Carnaval Carnaval, moitos disfraces e, como colofón, a actuación da banda xuvenil que dirixe Tamara Soto. A convocatoria arrancará ás 5 da tarde no local de ensaio da banda no antigo colexio de Montecaxado, con entrada libre para veciños e familiares ata completar aforo. E volve un campeonato galego de waterpolo ás Pontes, esta vez en categoría de base. Ademais, mañá coñeceremos todos os detalles porque mañá va a ser presentado aquí, onde se disputa en As Pontes, na piscina municipal. As Pontes volverá a converterse esta fin de semana no escenario do mellor waterpolo autonómico de base e que a piscina municipal será un ano máis escenario dun campeonato galego de inverno desta disciplina. Nesta ocasión, o título en xogo será o da categoría infantil mixta e polo que van loitar en Augas Pontes un total de 9 equipos procedentes de diferentes puntos de toda Galicia. De feito, por As Pontes pasarán o waterpolo Pontevedra Gafos, as Mariñas, os equipos masculino e feminino do Santiago Waterpolo, o Pontevedra Lérez, o Coruña Rías Altas, o Náutico de Vigo, o Clube de Marina de Ferrol e a Coruña de waterpolo. A proba, que será presentada mañá ao mediodía na propia piscina municipal da Manda Concelleira de Deportes Elena López e representantes da Federación Galega de Natación, vaise desenvolver en 2 xornadas. O sábado cos encontros por grupos, dende as 10:30 da mañá e ata as 7 da tarde, e xa o domingo coas rondas eliminatorias, deixando para as 5:15 da tarde a final da categoría coa entrega de premios para as 6:15. Ante esta cita deportiva, é preciso lembrar que o sábado as instalacións da piscina municipal permanecerán pechadas aos usuarios e usuarias habituais. Foi todo por este xoves 19, rematando febreiro, quedarános mañá e a semana que ven. Logo entraremos xa por fin nun mes, esperamos que máis primaveral, tamén canto o tempo, non só canto ao calendario. Grazas pola atención prestada un día máis, mañá volvemos, esperamos que contigo, porque será, sen dúbida, para ti. Grazas, deica mañá, boa noite e bo descanso.